foi a aprobación dun decreto de medidas urxentes para paliar e reparar, na medida do posible, os danos provocados polos lumes, unha vez que xa non hai ningún incendio activo nestes momentos en Galicia. A prioridade absoluta é atender as familias das víctimas mortais. Por iso, ademais de seguir intentando reconfortalas, aprobamos un incremento das indemnizacións para os seus familiares que sirva en algo para reparar moral e económicamente as familias que perderon a vida como consecuencia do terrorismo incendiario. Respecto ás perdas materiais para as que sufriron as persoas nos seus medios de vida, facemos especial fincapé nas vivendas e distinguimos vivendas habitadas e vivendas afectadas. Habilitamos unha liña especial tamén de asesoramento para aquelas vivendas cuyos titulares teñan seguro e axudas directas para aqueles que non tiveran seguro. E para os danos sufridos nas infraestructuras públicas traballaremos cos concellos e coas deputacións para concretar o alcance. Ademais, tamén están comenzando xa, comenzaron xa, os primeiros estudios de afectación sobre o patrimonio natural co obxectivo fundamental de evitar riadas e se incrementaran as choivas nas próximas semanas, evitar as riadas a causa de esas choivas. A este respecto, temos que intentar impedir que as cinzas chegasen aos ríos. Temos que dicir que cos datos que temos neste momento non advertimos esa preocupación, pero, como é natural, estamos traballando nos ríos e nas costas para que, no caso de que nos próximos días houbera choivas persistentes, estivésemos preparados.